Hoxe o Partido Popular xa nos deixou claras bastantes cousas. Unha, que non lles gustan as nosas caras, tamén a maioría absoluta debe querer gobernar os nosos corpos, e a outra, que non lles gustan nin a liberdade de expresión nin a manifestación se non a convoca o Partido Popular. Xa os vimos tamén este domingo como peces en el agua, carretando xente. Algún deste grupo parlamentario creo que o arrastraron, non tiña moita gana de ir o domingo pasearse con la florinata de la sociedade española, pero aí estaba, vostedes, cantando ondiñas para arriba, ondiñas para baixo, con gente de bien, non como a vosotros, rojos separatistas, con gente española, aí, con la bandera franquista y la cruz de Borgoña, buenos españoles, que se sienta el espíritu heroico de los requetés, que por si alguén non o sabía, pasaron a cuchillo centos de demócratas e republicanos durante a Guerra Civil Española. Buenos españoles, non como a vosotros, de provincias, rojos e separatistas, que ides por aí manifestarvos por calquera cousa, como mañá outra vez esta xente salindo en Vigo en defensa da sanidade pública. Que queréis? Médicos nos vosos centros de saúde, queredes pediatras para os vosos fillos, que é o seguinte? Que se acaben as listas de espera da sanidade para que se lle acabe o negocio a Rivera Salud. Eso é o que facedes vosotros, a esquerdallada toda, non? Ir a folga, apoiar as manifestacións e as concentracións das traballadoras do SAF ou das residencias que queren convenios de traballo. Abondo fan, señorías do Partido Popular, verdade, que teñen un posto de traballo desagradecidas, que lles pagan, que queren esas mulleres. Un salario mínimo interprofesional, moito mellor o que lles defende o Partido Popular. Deixa de traballar, volve pa casa a cuidar a túa mai por 400 euros. Ese é o modelo do Partido Popular. Que queredes? Un convenio colectivo, dereitos laborais e un salario mínimo. Que caixa de resistencia, ni que sindicato que lles propón o Partido Popular esas mulleres a que firmen o primeiro que lles poñan por diante a callar, que iso antes non pasaba, a cuidar a casa e sonríe, por amor. Que vas ir, eu que sei, manifestarte, non como o Partido Popular, con buenos españoles, que vas ir manifestarte tú o 14 de decembro contra Altri, con lo bueno que es el eucalipto. Que queres? Biodiversidade? Caleborrocas? Que defendedes? Algaradas e alborotadores? A diversidade e o medio ambiente? Non, hombre, non. E xa a última. O 25 de novembro, que vas ir manifestarte polos dereitos das mulleres diante dun partido de bien que tapou durante meses a un conselleiro denunciado por violación e que o mantuvo no cargo con soldo público e chofer pagado cos teus impostos, compañeira. Ese é o estilo Rueda, o Partido Popular en estado puro, un PP para o que a liberdade e a democracia e o dereito a manifestarte empeza e acaba donde diga o Partido Popular. A liberdade de expresión si pensas como a eles. O dereito a mobilizarte si faz o que o Partido Popular diga. Se pensas diferente, pues Bildu, ETA, Maduro, Putin e el bipartito. Así, nesa orden de graduación. Por suposto, no mundo de Matrix, volvimos a escoitalo agora do Partido Popular, pois control ideolóxico e falarlles da sexualidade na obra de Blanco Amor. Blanco Amor que militaba na súa sexualidade, nos dereitos das persoas homosexuais a vivir en liberdade, con unha serie fotográfica que eu invito a todo o mundo, Blanco Amor, que tanto lle gustaba a fotografía, onde se sacaba retratos co cu ao aire. Porque, como todo o mundo sabe, a religión, o exército, la unidade de España e la Casa Real son polvo de estrellas. Eso non é ideología. Dalles tanto pavor, señorías, do Partido Popular, que a xente pense por si mesma que poida escoitar puntos de vista diferentes e non acepte o pensamento único que quere impoñer o Partido Popular,
Dalles tanto pavor que non hai máis que ler a exposición de motivos desta iniciativa, que quero ler na súa literalidade, porque o gran temor do Partido Popular, a razón pola que nos ten ensarillados esta mañá aquí é porque hai unha unidade didáctica na que, abro aspas, engaden unha lista de exercicios para que o profesorado e o alumnado poidan reflexionar sobre a verdadeira realidade. Reflexionar en un centro educativo. Claro, agora un entende un pouquiño mellor porque nos faladoiros, nas mesas de debate, de análise na televisión de Galiza, tú non eres capaz de escoitar unha voz discordante ao argumentario do Partido Popular, porque é que vostedes queren anular a posibilidade mesma de acceder a un punto de vista distinto. Non vai a ser que alguén critique ao Rei Sol, que xa lle vemos o grau de autoestima que ten, que hai que chamarlle todos os días presidente para que asuma que o é. A vostedes, señorías do Partido Popular, a liberdade non lles importa o máis mínimo, e no ensino menos. Señoría Pomar, señorías do Partido Popular, si se plantou o grupo parlamentario diante da Universidade da Coruña porque penduraron unha bandeira palestina no medio do xenocidio en Gaza, dicían que era unha acción premeditada que busca a confrontación. Faltoulles un milisegundo para acusar ao reitor da Coruña de ser simpatizante de Hamás. Iso sí, no medio dunha masacre, no medio dun xenocidio, o Partido Popular pois non lle molesta o máis mínimo o goberno xenocida de Israel, tanto que o recibiron a bombo e prato cos brazos abertos na Xunta de Galiza e no Parlamento mentres bombardeaba e masacraba o pobo palestino. Ese é o concepto de liberdade que ten o Partido Popular, que Israel mate a pracer e o pobo palestino a ver se pode morrer en silencio, alborotadores e agitadores que se remexen contra a súa ocupación. Miren, eu, citando o conselleiro de Educación, xa que vostede tamén traía ese debate, señora Pomar, esta chambonada é unha peza máis da estrategia trumpista do Partido Popular, que o que lamento é que se deixen arrastrar por ela. Unha estrategia coa que queren traer a Galiza a crispación na que teñen instalada a política madrileña. O Partido Popular quere converter a política galega nunha lameira, traen bulos, instálanse nas difamacións, no insulto permanente, queren, en definitiva, degradar a política para que, entre tanto ruído, non se poida escoitar a voz das galegas e dos galegos. Para que esteamos todo o día falando dos seus inventos, en vez de falar dos problemas da xente deste país, da sanidade pública, do dereito á vivenda, dos servizos para atender as persoas con dependencia ou do que acontece no ensino público galego. Preocúpalles tanto a situación que viven as nosas fillas e os nosos fillos no ensino deste país. Baixen as ratios, contraten máis persoal docente, devolvanlle os dereitos roubados no acordo que lles negan desde o ano 2009. Alá vostedes, si queren chapotear nesta lama, por nosoutras poden rebozarse nelas, pero a nós non nos van arrastrar aí. Fíxense, o único do que me alegro de todo isto é que estes días vimos xa un paso máis, non? Agora o Partido Popular mándalle cartas á portavoz nacional do BNG para que resolva os problemas da sanidade pública deste país. E eu a verdade é que me alegro desa postura de oposición na que está instalado o Partido Popular, porque cada vez deixan máis claro que o Bloque Nacionalista Galego é o que lles preocupa, a forza de goberno que necesita este país, que temos un proxecto sólido para ofrecerlle ás galegas e aos galegos para mellorar as súas vidas, para darlles esperanza e para facer avanzar sen límites a este país. Nós niso seguimos. No BNG imos seguir traballando en darlle alternativas e futuro ás galegas e aos galegos. Se vostedes, señorías, como é obvio, non teñen nada que aportarlle a este país, polo menos a ver se poden deixar de facer tanto ruído. Gracias.